afectadas terras de Frixia, reinaba un monarca de corazón nobre, pero cun desexo insaciable, o rei Midas. O seu pazo era un derroche de esplendor, e entre os seus maiores tesouros atopábase un xardín de rosas tan exuberante que rivalizaba co Edén. Midas, a pesar da súa riqueza, sentía unha profunda fascinación polo ouro, un brillo que eclipsaba calquera outra beleza aos seus ollos. Un serán, mentres Midas paseaba entre as súas rosas, descubriu a un peculiar visitante, Sileno, o ancián e xovial sátiro, compañeiro do deus Dioniso, dormido placidamente no seu xardín. Lonxe da ira, o rei mostrou unha hospitalidade exemplar, acollendo a Sileno no seu pazo con banquetes e festividades que duraron 10 días e 10 noites. A xenerosidade de Midas era tan vasta como o seu reino. Conmovido pola bondade de Midas cara ao seu amigo, o deus Dioniso manifestouse ante o rei, envolto nunha aura de luz divina. Pide o que queiras, Midas, e serache concedido, proclamou o deus. Sen un instante de vacilación, Midas exclamou: desexo que todo lo que as miñas mans toquen se converta en ouro. Dioniso, cunha mirada de advertencia e tristeza, accedeu ao capricho do rei, selando así o seu destino. Ao amencer, Midas despertou co corazón latexante. Un toque, o seu leito transformouse en ouro. Cada obxecto que rozaba os seus dedos convertíase en metal precioso. Cheo de euforia, correu ao seu xardín. Ao acariñar unha das súas amadas rosas, esta endureceuse e brillou, converténdose nunha flor de ouro puro, fermosa pero sen vida. O rei rexouvíase, sen prever a amarga ironía do seu dom. A alegría de Midas esvaeceu coa fame. Ao sentar á mesa, o pan volveuse ouro nas súas mans, o viño solidificouse nunha copa dourada. O festín transformouse nunha burla cruel. O ouro, o seu máis grande anhelo, converteuse nunha barreira infanqueable entre el e a vida mesma. A desesperación comezou a apoderarse do seu corazón. O clímax do seu tormento chegou co abrazo da súa filla. Ao ver o sufrimento do seu pai, a pequena correu a consolalo. Nun instante desgarrador, o toque dourado de Midas transformouna nunha estatua de ouro, fría e inerte. O rei, co corazón esnaquizado, comprendeu a verdadeira maldición da súa avaricia. O seu maior tesouro, a súa amada filla, perdérase para sempre nun brillo dourado. Desesperado e arrepentido, Midas implorou a Dioniso que lle retirase o terrible dom. O deus, conmovido polo seu sincero remordemento, ordenoulle lavarse nas augas do río Pactolo. Midas correu cara ao río e, ao mergullar as súas mans, sentiu como o poder dourado o abandonaba. A auga brillou con miles cintileos de ouro, e dende aquel día, o río Pactolo arrastra pebidas douradas na súa corrente. Ao regresar ao seu pazo, Midas atopou a súa filla viva e riseira, e as rosas do seu xardín recuperaran a súa vibrante cor e doce fragrancia. O rei aprendera a lección máis valiosa. A verdadeira riqueza non reside no brillo do ouro, senón no amor, a vida e a beleza sinxela da natureza. Dende aquel día, Midas viviu en paz, valorando o esencial